Hoxe tocaba asinar un novo acordo entre Deputación e Xunta no ámbito das prazas de abastos e, polo tanto, non podía faltar a referencia a de Ourense. Nós temos os cartos orzamentados nos presupostos da Xunta de Galicia e da Consellería para a Praza de Abasto número 1 de Ourense. Mañán mismo, se houbera a firma dun convenio, estaría en disposición orzamentaria a Xunta de Galicia para comenzar canto antes a execución do proxecto e para que canto antes tamén a Praza de Abasto estuvera aberta. A min gustaríame que a vontade que existe por parte das administracións aquí presentes e por parte destes dous alcaldes, que son un exemplo de reivindicar beneficios e melloras para o seu povo, houbera exactamente por o Concello de Ourense. Aquí é que é o mundo ao revés. É dicir, cando temos a administración local con máis capacidade de inversión da provincia, lóxicamente, pois resulta que é a que única que non solamente non axuda, senón que pon trabas constantes. Xunta e Deputación asinaban sendos convenios cos concellos de Carballiño e Xinzo de Limia, que van permitir mobilizar investimentos por valor de máis de 1,6 millóns de euros para a modernización das súas prazas. É importante plasmar aquí ese exemplo de cooperación entre institucións, que estemos pois a Administración Autonómica, a Administración Local representada neste caso pola Deputación e polos concellos. É importante que ademais o fagamos para apoiar algo tan trascendente para o noso comercio local, sobre todo no caso das vilas como hoxe vemos aquí, pois como son as prazas de abastos. Aquí non cabe outra cuestión máis ca avanzar, non cabe outra cuestión máis ca competir nos términos nos que nos encontramos, e ao mellor non podemos competir en precios, ao mellor non podemos competir en rapidez, pero sí podemos competir en calidade e, por lo tanto, en excelencia.